Imos coa información deportiva. Rianxo acolla a primeira bandeira Barbanza Arousa da ACT o vindeiro sábado 7 de agosto. A Label Liga desembarcará por primeira vez desde a creación da competición en Rianxo. O convenio formalizado por catro temporadas entre a ACT e a Mancomunidade de Barbanza Arousa, formada por Rianxo, Boiro, Apobro, Caramiñal e Ribeira, foi desencadeante esta cita histórica para o municipio de Barbanza. Este ano, a competición contará con triple presenza galega, coas embarcacións Cabo, Ares e Tirán. A Euskolab Liga desembarcará en Rianxo por primeira vez desde a súa creación. O convenio formalizado por catro temporadas entre ACT e a Mancomunidade de Barbanza formada por Rianxo, Boiro, a Apobro, Caramiñal e Ribeira, foi o desencadeante esta cita histórica para o municipio de Barbanza. Este ano, a competición contará coa triple presenza galega, coas embarcacións Cabo, Ares e Tirán. A, mancomunidade elixirá de maneira rotatoria o municipio que acolla a Euskolabel Liga que, tras a aceptación da ACT, convertirase no escenario da máxima competición de remo de banco fixo. Ribeira e Boiro xa recibiron algunha xornada da Euskolabel Liga, converténdose en citas moi queridas pola afición remeira debido á riqueza cultural e gastronómica que ofrece a zona de Barbanza Arousa. Adolfo Muíños, presidente da Mancomunidade, sinaloa a importancia da unión coa ACT, xa que deste xeito a comunidade consegue unha dimensión a nivel de difusión de primeira magnitude, sendo así unha aposta moi importante para Barbanza Arousa. A Deputación dotará aos clubes e equipos coruñeses de máis dun con 5 millóns de euros. Con estas axudas reafirma a súa aposta polo deporte provincial. A Deputación da Coruña destina preto de 1,5 millóns de euros para impulsar o deporte da provincia.